A Xunta amplía o orzamento da segunda convocatoria das axudas a entidades locais para contratar a vítimas de violencia de xénero. O Diario Oficial de Galicia publica a resolución na que se recolle un aumento do financiamento en 353.021 euros, que se suman aos 538.551 desta segunda convocatoria e os 800.000 da primeira. Nesta resolución, as axudas contarán cun orzamento de 353.021 euros financiados ao abeiro do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero e súmase aos 538.551 consignados para esta segunda convocatoria. Xa na primeira convocatoria se reservara un crédito de 800.000 euros. A Secretaría Xeral de Igualdade decidiu incrementar a partida para atender ás necesidades das mulleres vítimas de violencia de xénero que serán contratadas polos concellos, mancomunidades e consorcios locais de Galicia. Por iso, co obxectivo de optimizar o proceso de xestión, tamén se ampliará ata o 30 de novembro o prazo para formalizar as contratacións por parte das entidades locais beneficiarias de subvencións. A Xunta reafirma o seu compromiso coas vítimas da violencia de xénero, as que lle ofrece recursos necesarios para contribuir a que as mulleres acaden unha maior autonomía a través da promoción da súa independencia económica e do seu empoderamento, e reforzar ao mesmo tempo as posibilidades dunha posterior inserción laboral estable, co obxectivo fundamental de lograr a súa plena integración na vida económica e social. O obxectivo que se consigue con esta ampliación da segunda convocatoria é que un maior número de mulleres que sofren violencia de xénero poidan ser contratadas e acceder ao mercado laboral nunhas condicións dignas. As axudas destinaránse a financiar a contratación por parte de entidades locais galegas de mulleres que sofren violencia de xénero para a realización de obras ou servizos de interese xeral ou social, ata un máximo de 12 mensualidades, coa finalidade de mellorar a inserción laboral. Os requisitos para realizar as contratacións son os mesmos que na primeira orde de axudas publicada en maio. Os contratos para os que se concede a subvención deberán ser para a realización de obras ou servizos de interese xeral e utilidade social. Deben ser executados polas entidades locais en réxime de administración directa ou polos organismos, entes ou empresas públicas ás que se encomende a súa execución. A duración dos contratos será como mínimo de 4 meses. Deberá favorecer a formación e a práctica profesional das mulleres contratadas.